Elena Fernández Rodríguez. Doutora en Enxeñería Agrónoma, actualmente é profesora do Departamento de Enxeñería Agroforestal da Universidade de Santiago de Compostela. Ademais, participa no grao de Enxeñería Agrícola e Agroalimentaria e no máster de Enxeñería Agronómica que se cursan na Escola Politécnica Superior de Enxeñería de Lugo. É membro tamén do Grupo de Investigación Construción Sustentable para o Medio Rural e Natural da USC. Instalacións en gando ecolóxico. Nesta presentación vanse considerar as cuestións principais relativas ás instalacións desde a perspectiva da produción ecolóxica. Primeiramente, revisaránse os puntos dos regulamentos da produción ecolóxica que se refiren aos aloxamentos do gando e, a continuación, farase un repaso polas características das instalacións a ter en conta para proporcionarlles ás vacas leiteiras comodidade e benestar de acordo cos principios da gandería ecolóxica. Ola a todas as persoas que estean a seguir este seminario. O meu nome é María Elena Fernández Rodríguez e son profesora do Departamento de Enxeñería Forestal na Escola Politécnica Superior de Lugo da Universidade de Santiago de Compostela. En primeiro lugar, gustaríame agradecer ao CRAEGA a oportunidade de participar neste seminario. A presentación que vou facer trata sobre as instalacións para gando vacún de leite, tendo en conta o benestar dos animais e desde a perspectiva da produción ecolóxica. Os puntos principales sobre os que vou falar son os que aparecen na pantalla. En primeiro lugar, están as indicacións sobre as cuestións relativas ao aloxamento dos animales incluídas nos regulamentos de referencia da produción ecolóxica e cuestións específicas que aparecen na norma técnica de referencia do CRAEGA. A continuación, cabe destacar aqueles puntos máis importantes para o deseño extraídos dos regulamentos e normas anteriores, entre eles o benestar animal. E, finalmente, o último punto será un análise das instalacións precisamente tendo en conta o benestar das vacas. Polo que se refire aos regulamentos de referencia, na páxina web do CRAEGA podemos atopar a normativa principal, o Regulamento 834 sobre produción e etiquetado dos produtos ecolóxicos e o Regulamento 889 de 2008 que establece as disposicións de aplicación do regulamento anterior. O Regulamento 834 de 2007, no seu capítulo 2 de Produción Agraria, inclúe o artigo 14 sobre normas de produción gandeira. Neste artigo faise referencia ás condicións de estabulación e indica que deben axustarse ás necesidades de desenvolvemento e ás necesidades fisiolóxicas e etolóxicas dos animais. A adaptación ás necesidades fisiolóxicas e etolóxicas dos animais é actualmente unha das bases fundamentales do deseño de instalacións e de aloxamentos para animais de produción e, naturalmente, inda con máis razón, no caso da produción ecolóxica. No caso do Regulamento 889, as indicacións para as instalacións están recollidas no seu capítulo 2 de Produción Gandeira, na sección 2 de Aloxamento e Métodos de Cría do Gando. En canto ás indicacións deste regulamento, esta diapositiva recolle o texto do artigo 10 de Normas de Aloxamento do Gando, onde se destacan 4 puntos. O primeiro punto fai referencia ás condicións ambientais e recolle as consideracións xenéricas habituales a ter en conta, é dicir, que estas condicións ambientais estean dentro de límites que non sexan nocivos para os animais. Este punto, ademais, destaca que o edificio debe permitir unha abundante ventilación e entrada de luz naturales. O punto seguinte é relativo á posibilidade de ausencia de aloxamentos en caso de condicións climáticas que sexan favorables para a vida dos animales ao aire libre. O terceiro punto recolle un dos aspectos básicos a ter en conta no deseño de aloxamentos e no benestar animal, que é a densidade animal, mencionando as cuestións a ter en consideración, como por exemplo que a densidade debe proporcionar espacio suficiente para os animais. Este punto complementase co seguinte punto, onde se indica que as superficies mínimas están recollidas no anexo 3 do regulamento. Esta táboa corresponde á parte do anexo 3 de superficies mínimas, donde se recolle o caso do ganado vacuno. Na fila que sinala a flecha están as vacas leiteiras con 6 metros cadrados de zona cuberta dispoñible por animal e 4 metros cadrados e medio como zona de aire libre de superficie de exercicio sin incluir os pastos.
Ademais do artigo 10, no artigo 11 do regulamento indícanse condicións de aloxamento e métodos de cría específicos para os mamíferos. Os 3 primeiros puntos do artigo recollen as condicións do aloxamento. Primeiramente, indícanse as características dos suelos, lisos pero non esvaradizos, con polo menos a mitad da superficie mínima interior construída con materiales sólidos, sen reixilla. No segundo punto faise referencia á zona de descanso, considerando que debe ser cómoda, limpa e seca, e construída con materiais sólidos que non sexan listóns, con cama de palla ou outros materiais naturales adecuados que poderán mellorarse con produtos minerais que estén recollidos no anexo 1 do regulamento. E, finalmente, no terceiro punto, recollese a prohibición de aloxamento individual para xatos maiores dunha semana. O artigo 14 fai referencia ao acceso aos espacios ao aire libre. En canto ás instalacións, cabe mencionar o punto 1, que indica que os espacios ao aire libre poderán estar parcialmente cubertos. Esta diapositiva e a seguinte recollen indicacións das normas técnicas do CRAEGA, que toman como referencia o Caderno Común de Normas Técnicas da Produción Agraria Ecolóxica, caderno que recolle especificacións de aplicación dos regulamentos. O documento NT do CRAEGA, o número 4, recolle as normas xerais específicas para a cría de animais. Polo que se refire ás condicións das instalacións, en canto ás normas xerais, no seu apartado 4 de técnicas de manexo e benestar dos animais, indícase que é necesario respectar as necesidades básicas de comportamento. O apartado 5 establece condicións para o aloxamento do gando facendo referencia á súa limpeza e tamén establece condicións para aloxamentos abertos ao exterior, que serán aqueles con 2 fachadas, como mínimo, totalmente abertas cara ao exterior. Xa no apartado 2, referido ás normas específicas de cría, no caso do manexo, lactación e cría dos becerros, descríbese con máis detalle o aloxamento individual de xatos de menos dunha semana de vida. Polo que se refire ao aloxamento e benestar do gando, recóllense indicacións con respecto a animales que teñen cornos e a necesidade de acceso a pasteiros ou cultivos de forraxes, agás cando o impidan o mal tempo, as malas condicións do terreo ou o estado da vexetación. Unha vez que revisados os regulamentos e as normas técnicas no referente ás instalacións, pódense destacar os seguintes puntos. Primeiramente, está a necesidade de cumprimento da normativa de protección animal e das normas técnicas e xerais específicas para a cría de animales. En segundo lugar, o obxectivo principal é proporcionar benestar animal, no que a clave desde o punto de vista das instalacións está en adaptarse ás necesidades fisiolóxicas e etolóxicas, é dicir, de comportamento de cada tipo de animal. En canto ás características xerais do aloxamento, debe ter unha zona cuberta, onde están as instalacións que se describen a continuación, e unha zona ao aire libre para exercicio. Finalmente, inda que hai un aloxamento, o sistema de estabulación é non confinado, é dicir, que ten que existir o acceso a pasteiros ou cultivos de forraxes, agás en determinadas circunstancias que non o permitan, nas que se mantería o acceso á zona de exercicio ao aire libre. Polo que se refire ao benestar das vacas nas instalacións, nesta presentación vanse describir as cuestións xerais que contribúen a dito benestar e que se citan nesta diapositiva. En primeiro lugar, a instalación debe permitir que a vaca teña a posibilidade de pasar un tempo de descanso apropiado, o cal define as características da zona de descanso. En segundo lugar, a instalación, a través dos comedeiros e dos bebedeiros, debe contribuir ao manexo da alimentación correcta. Despois, as condicións ambientais son outro factor fundamental para proporcionar benestar na instalación, e tamén o manexo e as características da zona de muxidura son as que contribúen a unha muxidura correcta. Como último punto a describir, cabe destacar a importancia de manter unhas boas condicións de limpeza e higiénico-sanitarias
que contribuyan a mellorar a bioseguridade das instalacións e ao mesmo tempo o benestar. Finalmente, e non menos importante, non hai que olvidar que as instalacións faciliten a realización dos traballos, fundamentalmente os traballos diarios, pero tamén os periódicos. Unha instalación ben pensada contribúe a facilitar o traballo e, polo tanto, vai axudar a conseguir os puntos anteriores e contribuir desta maneira a unhas boas condicións de benestar. En canto ao primeiro apartado da zona de descanso das vacas, para o seu diseño pódense considerar os seguintes aspectos mínimos de comportamento das vacas, xa que o animal vai ter un tempo de descanso esperable dunhas 12 horas ao día, cunha pequena parte delas dormindo e pasando unha parte importante de tempo remoendo mentres está deitada. Ademais, tamén hai que ter en conta as posturas que ten cando está deitada e procurar que as instalacións as permitan. Na diapositiva obsérvanse as principais posturas do animal deitado. Por exemplo, na primeira delas está a posición longa coa cabeza estendida cara adiante e ao seu lado a posición ancha, na que unha das patas dianteiras pode estar estendida cara adiante. Tamén é moi importante ter en conta os movimentos da vaca para levantarse fundamentalmente, xa que ao levantarse primeiro dos cuartos traseiros vai ocupar un espacio de avance dianteiro, que hai que incluir no espacio disponible polo animal cando está deitado. Os principales sistemas de estabulación con animais soltos teñen ben unha zona de descanso con cubículos individuales ou ben unha zona de descanso colectiva. Na estabulación con cubículos hai diversos elementos que hai que ter en conta para favorecer a comodidade do animal, mentras que na cama colectiva as principales características a ter en conta son un espacio suficiente, unha boa cama e unhas boas condicións ambientales. Considerando os regulamentos, na diapositiva indícanse as principales características a ter en conta e que son as que xa se mencionaron en diapositivas anteriores. Tanto nun tipo de zona de descanso como na outra, búscanse os tres obxectivos que aparecen nesta diapositiva. Se ven, no caso dos cubículos, ao haber máis elementos, un deseño correcto é especialmente importante. Desta maneira, o primeiro obxectivo é favorecer un tempo de descanso apropiado. En segundo lugar, está o deseño correcto, que favoreza ese tempo de descanso, para o cal as principales cuestións a ter en conta son a morfoloxía do animal en relación ao seu tamaño, a etoloxía, é dicir, as súas pautas de comportamento, buscando sempre que a instalación non ocasione nin danos nin feridas ao animal, e que o animal se sinta cómodo cando vai á zona de descanso e mentras permanece nela. Finalmente, como terceiro obxectivo, está a buscar a facilidade de traballo, tanto para manter a cama en boas condicións como, en xeral, para manter as condicións de limpeza e hixiénico-sanitarias da instalación. Xa que un dos obxectivos é favorecer o tempo de descanso, pódese comentar aqueles aspectos que o disminuyen. Un deles é precisamente un mal deseño, tanto da zona de descanso, sobre todo no caso dos cubículos, como na zona de alimentación. As sobreocupacións, é dicir, máis animales que plazas, tanto en descanso como en comedeiro, afectan o tempo de descanso. Se ben, o pastoreo fai máis pequena esta reducción do tempo de descanso. En xeral, as sobreocupacións provocan máis competencia e agresións entre os animais, fan que as vacas pasen máis tempo de pé e contribúen a unha maior suciedade. En canto ao deseño das zonas de descanso, a primeira cuestión é a do espacio necesario para o animal, e non só na zona de descanso, senón tamén no resto de instalacións onde o animal teña acceso. Nesta diapositiva están recollidas imaxes do libro Cow Comfort, escrito polo profesor Antonio Callejo Ramos do Departamento de Protección Animal da Universidade Politécnica de Madrid. Nelas enséñase o espacio necesario para a vaca frisona adulta. Á esquerda está o espacio vital da vaca, é dicir, o que ocupa polo seu tamaño, tanto estando deitada como estando de pé. Ademais deste espacio mínimo, tamén se pode falar dun espacio social, que é o que aparece á dereita da diapositiva.
Este espacio pode dicirse que é o necesario para que a vaca se encontre cómoda socialmente, co resto do rebaño, e se as vacas non poden dispoñer de suficiente espacio, pode haber máis agresividade entre elas. Nese espacio pódese definir unha zona de intolerancia, sobre todo ao redor da cabeza, como se mostra na parte inferior da figura, onde algunhas intromisións lles poden resultar incómodas. Visto o que se pode considerar en canto ao espacio ocupado polo animal, que vale tanto para a instalación con cubículos como para a instalación con cama colectiva, nesta diapositiva móstranse os elementos que delimitan o cubículo, que son principalmente os separadores e as barras educadoras, tanto a de pescozo, en algúns casos a dianteira de cabeza. A lonxitude da cama está limitada co limitador de peito ou almofada. Ademais do espacio que ocupa a cama propiamente dita, está o espacio frontolateral, que está situado na parte dianteira do cubículo, de frente aos lados, espacio que ocupa a cabeza da vaca cando está deitada e tamén cando fai a arremetida cara adiante para erguerse. Este espacio tamén ten unha función de tipo social, xa que permite que as vacas que están cabeza con cabeza estean máis cómodas en frente unha da outra. O espacio antigolpes, por detrás do final do separador, deixa andar as vacas polo pasillo, sen golpearse con eles, pero sin deixar espacio suficiente para estar ou para camiñar por el. E, finalmente, a cama é a encargada de darlle comodidade á vaca cando está deitada. Con todos estes elementos hai que buscar a adaptación á morfoloxía e ao comportamento das vacas, isto é, os aspectos que están na parte inferior da diapositiva. En primeiro lugar, o tamaño do animal, en segundo lugar, a secuencia de movimentos para deitarse e para levantarse. Tamén é importante que unha vez deitada a vaca poida adoptar unha posición natural e cómoda, que teña certa liberdade de movimento, sobre todo na parte frontal, para o cal debe existir un espacio, que a súa vez favorece que a vaca teña o espacio social en frente da cabeza cando este deitada. Na fotografía inferior dereita obsérvase unha vaca deitada en posición cómoda e natural. Que o animal se poida deitar con facilidade é un dos obxectivos do deseño dos cubículos. De feito, o tempo que tarda a vaca en deitarse é un dos indicadores do confort no descanso que evalúa o procedemento de avaliación do benestar Welfare Quality. Nesta diapositiva, que corresponde a unha presentación do profesor Winkler da plataforma Welfare Quality, móstrase cando debe empezar e cando debe acabar a medición do tempo que lle leva a vaca a deitarse. O protocolo establece un tempo medio de 5,20 segundos como tempo normal para que a vaca se deite. Outros aspectos que se consideran son se a vaca está correctamente deitada ou se dá golpes contra as barras ao deitarse. Para lograr os obxectivos que se pretenden cos cubículos, hai que ter en conta as características que influyen no seu deseño correcto, que son, polo tanto, as dimensións, a forma e posición das barras e o material de cama. Na fotografía da parte inferior da diapositiva obsérvanse as dimensións. En canto á lonxitude, por unha parte está a lonxitude da cama, que está delimitada pola almofada, e a lonxitude total do cubículo, que incluye o espacio frontal. A anchura do cubículo é o punto 5, indicado na figura, que é a distancia entre centros de separadores. A posición da barra educadora ben definida pola altura sobre a cama e a distancia hasta o chanzo. Tamén son importantes a altura da almofada e a altura do chanzo de separación co pasillo. En canto ao valor das dimensións anteriores, na información técnica podense atopar dous tipos de referencias. Por unha parte, de acordo ao peso do animal, como na táboa superior, e pola outra parte, de acordo ao tamaño do animal, como na táboa inferior. Neste segundo caso, tomando como referencia a alzada do animal á anca, vanse determinando os valores das distintas dimensións que compoñen o cubículo e a posición das barras. O outro factor que influye no éxito dos cubículos é a cama, que debe ter unha cantidade suficiente e estar en boas condicións, isto é, sen humedades, sen buratos ou apelmazamentos do material.
Como se indica na figura, unha boa cama facilita os movementos do animal, reduce o risco de lesións e o tempo de pé no cubículo e mellora os tempos de descanso. Hai algúns signos nas vacas que se poden observar e que poden indicar que algunhas das características dos cubículos son incorrectas. Entre eles están os que se mostran nesta diapositiva, como son as feridas e lesións, os problemas na conducta dos animales, ao erguerse ou ao deitarse, os problemas relacionados coa posición da vaca no cubículo ou outros signos de distinto tipo. Por exemplo, un dos signos ao deitarse é precisamente un tempo excesivo para facelo, como xa se comentou nunha diapositiva anterior. Outro signo sobre a conducta do animal estando no cubículo é o que se conoce como perching, que é que a vaca teña as patas dianteiras sobre o cubículo e as traseiras sobre o pasillo. A observación de se aparece algún ou varios destes signos é importante á hora de avaliar se os cubículos están ben deseñados. A táboa que se mostra nesta diapositiva relaciona precisamente os signos que se observan sobre o uso dos cubículos e os posibles problemas que pode haber relacionados ben coas dimensións do cubículo, ben coas barras de posicionamento, separadores e chanzo ou ben coa cama. Por exemplo, a dificultade para tumbarse pode estar relacionada con que o espacio de balanceo ou frontal de remetida pode ter obstáculos, ou ben con que a superficie do cubículo é esvaradiza. Na dificultade para erguerse tamén influyen as dimensións incorrectas do cubículo. En canto a signos relacionados con feridas e lesións, a maior parte deles son relativos ás dimensións incorrectas do cubículo ou ás características da cama, por exemplo, a falta de material ou un mantemento escaso. Polo que respecta a outro tipo de sistema de zona de descanso con cama colectiva, as características principales son a superficie por animal e o mantemento da cama. Hai que ter en conta que, aínda que se dispoña de superficie suficiente, pode haber algúns aspectos que influyen na superficie que efectivamente utilizan as vacas e disminuyen en certa maneira a superficie disponible. Entre eles están as corrientes de aire dentro da estabulación, as zonas de cama que están próximas a zonas moi frecuentadas ou de moito paso, ou que haxa a posibilidade de que parte da cama se poida mollar cando chove. Polo que respecta aos pasillos asociados á zona de descanso, as súas principales características son o tipo de soleira, a súa dimensión, é dicir, a súa anchura, e o raiado que poidan ter. Hai que recordar neste apartado que o regulamento establecía unha limitación para os solos con rexilla. Nesta diapositiva tamén se recollen algunhas indicacións con respecto aos raiados longitudinais que son un dos máis habituais. Outro factor que influye no confort das instalacións respecto aos pasillos é a súa correcta limpeza. O seguinte punto da presentación está referido ás partes das instalacións que contribuyen a unha correcta alimentación, que son os comedeiros e os bebedeiros. En canto ao comedeiro, os principales obxectivos son facilitar o acceso das vacas ao alimento, evitar a competencia entre elas e manter o alimento disponible para as vacas en boas condicións. Para lograr todo isto hai que ter fundamentalmente en conta a súa anchura, o espacio por vaca e a súa terminación. Nesta diapositiva, ademais das dimensións estándar para a vaca frisona adulta, tamén se mostran recomendacións sobre a posible separación dunha barra simple desde o murete ou da parte superior dunha cornadiza, coa idea de mellorar o acceso ao comedeiro. En canto aos bebedeiros, algunhas das cuestións do comportamento das vacas a ter en conta son o seu consumo de auga, o número de veces que abrevan, o consumo por minuto ou en que momentos teñen preferencia por beber. As principales características que deben ter os bebedeiros para que os animales teñan sempre auga disponible en boas condicións son os que se enumeran nesta diapositiva. Fundamentalmente hai que ter en conta o seu número, dimensión, posición e bo funcionamento. Unha característica que tamén é importante é que sean fáciles de limpiar para manter a auga en boas condicións.
Nesta diapositiva tamén se recollen recomendacións de espacio ao redor dun bebedeiro para que as vacas poidan beber e ao mesmo tempo circular con facilidade e que pode servir de referencia para dimensionar os pasillos de cruce onde moitas veces se encontran os bebedeiros. Hai que ter en conta que os bebedeiros poden empregarse como indicadores de benestar en canto a que as vacas non pasen sede. Nesta diapositiva recóllense algúns dos aspectos que valora o procedimento Welfare Quality respecto aos bebedeiros, como o seu funcionamento correcto ou o seu número. Ademais, a limpeza tanto do propio bebedeiro como da auga son os factores que determinan se o bebedeiro está limpo. Nas fotografías podes observar un bebedeiro limpo con auga limpa, un bebedeiro parcialmente sucio, con restos de comida, e dous bebedeiros sucios. No caso da produción ecolóxica, ademais dos bebedeiros de interior, tamén están os de exterior, para os cales esta diapositiva mostra algunhas referencias. Entre elas están o espacio suficiente para beber por vaca no bebedeiro ou a súa situación. Entre as recomendacións para a súa situación están que as vacas non teñan que camiñar máis duns 250 metros para chegar a eles ou que convén situalos fora da cercanía das entradas das parcelas. Nas seguintes diapositivas vanse comentar as cuestións xerais máis importantes relativas ás condicións ambientais apropiadas a ter en conta para o benestar nas instalacións. En primeiro lugar, as condicións ambientales do aire fan referencia á temperatura, humedade relativa, velocidade do aire, concentración de gases nocivos, partículas de polvo en suspensión e iluminación. O ruído é unha condición máis que xa se considera na protección de outras especies gandeiras. Na instalación, os valores destes parámetros teñen que estar dentro dos límites apropiados para os animais e tamén para as condicións de traballo. Hai que ter en conta que estes valores varían coas especies e coa idade dos animales. Ademais, no caso da temperatura e da humedade relativa, tamén están en relación coa velocidade do aire e aspectos como se o animal ten o pelo seco ou mollado. Nesta diapositiva recóllese unha táboa das temperaturas críticas para gando vacún, tanto a superior como a inferior, que marcan os límites a partir dos cales os animales teñen que empregar máis recursos para manter a súa temperatura. Neste caso, faise a diferenciación entre animales que están de pé ou deitados, ou se teñen o pelo seco e non hai vento, ou se teñen o pelo mollado e hai vento. Na parte esquerda desta diapositiva están os valores de referencia para a temperatura no caso das vacas de leite nas instalacións. A zona de maior confort está entre os 10 e os 20 graus centígrados. Aproximadamente hasta os 22 e hasta os -4, os animales adáptanse de maneira fácil ás condicións ambientales. Nas zonas vermellas, tanto con altas temperaturas como con baixas, a adaptación é máis difícil e xa hai que tomar medidas. No caso das temperaturas elevadas, aparece o estrés por calor. Nestas condicións hai que ver a relación entre humedade relativa e temperatura, xa que estes valores, se son altos, os dous, incrementan o estrés, como se pode observar na figura da dereita, nas zonas que están de color laranxa e vermello. Para proporcionar unhas boas condicións ambientales, o primeiro aspecto a considerar é unha boa ventilación. No caso da ventilación natural, hai que ter en conta unha serie de aspectos, como son a superficie de entrada e de salida de aire ou a superficie ou volumen de aire disponible por animal. Un aspecto importante na ventilación natural é a orientación das naves con respecto aos ventos dominantes. Na figura da esquerda mostras a orientación máis recomendable no caso do vento invernal, que corresponde ás imaxes da parte superior, co vento en dirección perpendicular ao eixe longitudinal da nave. Os aspectos que se resaltan na parte dereita da figura son, por unha parte, que os obstáculos que poida haber ao redor da nave poden dificultar a ventilación natural, por exemplo, outra nave ou un talude de terra. E na fotografía inferior móstrase unha indicación para a anchura da abertura de cumbreira que permitiría a ventilación vertical e a salida de gases nocivos por ela.
O seguinte punto que se pode considerar nas instalacións en canto ao benestar animal é a zona de muxidura, posto que vai influir no benestar a través dun muxido apropiado. Neste caso hai que recordar a importancia dun bon manexo no muxido. Desde o punto de vista da instalación, as principales cuestións a lograr son que as que se citan nesta diapositiva. Evitar tempos de espera superiores a 1 hora, o regulamento e mantemento da máquina de muxido, que se faga unha correcta rutina de muxido e que o diseño da sala de espera e da sala de muxido sexan bons. No caso da produción ecolóxica, poderíanse considerar dúas alternativas á zona de muxidura convencional. Por unha parte, o robot de muxido, para o cal hai que ter en conta unha serie de cuestións específicas, como se vai vendo nas experiencias con robot de muxido e pastoreo, como o acceso entre os pastos e o robot. E pola outra parte están as salas de muxido portátiles, que ademais poden combinarse con instalacións fixas en función de como se faga o pastoreo. En canto ás instalacións de muxidura, as principales características a ter en conta son as que se recollen nesta táboa. A primeira delas é a organización xeral do espacio, que ten que buscar a facilidade de movimento dos animais. En canto á sala de espera, pois son aspectos importantes a superficie por animal, unha boa terminación do suelo e unhas boas condicións ambientais. Hai que ter en conta que un acceso frontal á sala de muxido facilita a entrada das vacas e que, ademais, é necesario para algún dos tipos de sala actuales. Xa dentro da sala, a instalación debe ter unhas boas terminacións sen que haxa bordes onde se poidan mancar os animais. E, finalmente, de volta á estabulación, hai que intentar que a saída sexa tamén o máis recta posible. Como último punto desta presentación, inclúense uns comentarios relativos ás boas condicións hixiénico-sanitarias en relación ás instalacións. Estas boas condicións das instalacións pódense considerar tanto dentro, que son as que se relacionarían principalmente co benestar animal, como por fora da instalación, que contribúen á boa imaxe e tamén facilitan a integración no contorno. Polo que se refire ás condicións hixiénico-sanitarias dentro das instalacións, cabe destacar que van contribuir a disminuir as situacións de estrés dos animais, o que favorece a súa saúde e axuda a aumentar a súa resistencia. Este aumento da resistencia dos animales é un dos obxectivos da bioseguridade das explotacións, polo que buscar unhas boas condicións de hixiene favorece ambas cuestións. Con esta diapositiva remata esta presentación sobre aspectos xerais sobre benestar en relación ás instalacións e espero que teña sido de interese. Moitas gracias pola súa atención.